cúmplese hoxe, precisamente, anticipamos un pouco a fin de semana por cuestións de disponibilidade, pero o seu día, un ano despois, o seu día en que se estaban celebrando as eleccións, un ano despois, creo que objetivos cumpridos, porque eu decía na noite electoral, o que toca é seguir traballando e empezar unha nova etapa. Tendo moi en conta que presentámonos ás eleccións cun programa electoral que tiña medidas concretas, que son centos de medidas e, polo tanto, ningún día sobra para poder cumprilas, e creo que o que estamos facendo. A xente deu-nos moitísima confianza, e agradecino moitísimo. Tamén dixen na noite electoral que tocaba gobernar para todo o mundo, unha vez que acaba a xornada electoral, o goberno ten que ser para todos, os que apoyaron e os que non, pero tamén esperan que funcionemos, quizá para eses especialmente, é o que estamos intentando facer. Decía o sábado que hai moitas medidas a 2/3 partes, algunhas xa executadas e outras xa escomenzadas, que é o primeiro que hai que facer para lograr rematalas. Quedan todavía 3 anos e eu agardo que sexamos capaces de os retos que nos pusemos en materia de vivenda fundamental, en materia de I+D+I, que Galicia siga en posición pioneira, acceso universal e gratuito dos servicios básicos, non perder ninguna oportunidade industrial das que cumpran todos os requisitos. Todo eso estamos traballando e seguimos facendo con moita humildade, recoñecendo fallos e arreglando sobre a marcha. Aquí ninguén, polo menos nós, polo menos eu, temos os acertos completos, todo o contrario, e, polo tanto, creo que en isto consiste o traballo da política, de facer cousas. Hai outros tipos de facer política, outros xeitos de facer moito ruido, discutir moito, provocar sempre discusións e non arreglar nada. Eu prefiro o que estamos facendo. Bueno, a oposición, lóxicamente, non esperaba aplausos, dixo os calificativos tan duros que escoitamos estes días. Bueno, a miña impresión é que non entenderon o resultado electoral todavía, ou non o asimilaron, ou non o aceptaron, non o sei. Eu pediría que, dende o labor da oposición, que é absolutamente legítimo, ser un poquinho máis constructivos, un poquinho máis útiles, estaría ben.